Rianxo destina o 75% do POS a gasto corrente. Os votos a favor de Rianxo en Común e PP aprobaron o programa orzamentario que contén investimentos en mantemento do firme e melloras no Pazo do Martelo. Rianxo súmase á lista de municipios que empregará os fondos do Plan de Obras e Servizos Provincial para sufragar gasto corrente. Será aproximadamente o 75% do importe total para cubrir os pagos de servizos como o de recollida de lixo. Un pos moi amplio deste ano, case con 700.000 euros a nosa disposición, que repartimos da maneira máis axeitada que nos entendíamos, non? Que nos entendíamos e que, ademais, os grupos que apoiaron, neste caso o Partido Popular tamén entendeu, por un lado, destinando unha importante cantidade a gasto corrente para sustentar fundamentalmente o servicio de recollida do lixo, que nos últimos meses, nos últimos anos, van experimentando continuos aumentos no gasto, non tanto polo servicio de recollida en sí, sino por cosas que hai alrededor, a xestión do mismo, o seu tratamento en Sogama, que ven de incrementar o canon aos concellos fai uns meses. Temos tamén outras obrigas encima da mesa que nós temos independentes de executar. Afirma o alcalde rianxeiro que esta suba no canon de Sogama incurría nun aumento de gasto que non se quixo facer repercutir na economía dos fogares da vila. Outra parte importante deste POS irá destinado á mellora da rede viaria en diferentes puntos do municipio. Decididos non a avanzar neste ano dunha maneira moi importante na licitación do servicio, e iso tamén supón a todas as luces aumentos de custo que temos que de alguna maneira atender. Neste caso, nós decidimos non repercutilo nos veciños, senón aproveitar o gasto corrente para o gasto corrente no POS para esta cuestión. Outra parte moi importante do gasto corrente que imputamos ao POS será para mantemento de viales, para levar a cabo o plan que anualmente diseñamos de mantemento de viales, e que nos permitirá dispoñer para esta cuestión a cantidade máis importante dos últimos anos, alcanzando prácticamente os 300.000 euros. Afirma Julián Bustelo que o feito de destinar parte deste plan de obras e servizos a gasto corrente non supón unha mala xestión municipal, desmarcándose así da suba de custos en Sogama. O debate non é se afrontamos o gasto ou non. O gasto, e además, no caso no que dixo, bennos dado, non? Nin este Consello, nin ningún outro fixo nada recentemente para que o gasto en materia de xestión do lixo aumentara. É dicir, vanse dando unha serie de obrigas que outras administracións nos van impoñendo, danse subidas de canon, subida de costos, que temos que afrontar de alguna maneira. Entón, ou buscamos nos ingresos correntes de dotarnos de sufragar esa subida, que sería indo aos impostos, ou buscamos outros ingresos para ter en conta esas subidas. Entón, temos que manexar estas dúas cuestións. Nós, neste caso, vimos que era máis oportuno facelo desta maneira. Por iso, apunta o rexedor a concellos da contorna como exemplos en situacións semellantes por dedicar unha parte importante do POS ou o importe total a cubrir os gastos correntes. Estamos vendo como prácticamente todos os concellos da provincia, polo menos aqueles que están na nosa contorna, destinaron tamén unha cantidade moi importante do POS, se non o POS ao completo, a gasto corrente. Pero, insisto, porque non nos queda outra. Ningún goberno decide empregar unha cantidade de dinheiro que podería empregar para levar a cabo distintos proxectos para gasto corrente si non fora necesario. Pero o que estamos vendo, e ademais os consellos de maneira individual, a través dos distintos foros nos que participamos, nomeadamente a través da FEGAM, o que se van poñendo encima da mesa é a necesidade de mellorar a financiación dos consellos, porque estáse nos afogando e estamos sendo incapaces de afrontar as cargas que se nos van impoñendo, e ademais das cargas que se nos impoñen, outras que xa tiñemos, vemos como vai aumentando o custo. Taragoña será un dos lugares onde se mellore o firme para facilitar o paso de vehículos. Preto de 70.000 euros deste orzamento da Deputación destinaránse á compra de mobiliario para o Pazo do Martelo, ao non conseguir o goberno local incluir a reforma total no plan provincial. Como parte complementaria, inclúense actuacións na rede de abastecemento na parroquia de Leiro por un importe superior aos 200.000 euros. Un deles para renovar o firme dun vial situado na parroquia de Taragoña, entre os núcleos de Burato e Fachán, e outro
unha cuestión inaludible, que era a dotación de mobiliario para a posta en funcionamento da Biblioteca Municipal. Vimos de rematar unha obra moi importante no Paso de Martelo, onde se acollerá a biblioteca, pero esta obra era unha obra de rehabilitación do edificio, non contaba ese proxecto coa dotación dos servicios necesarios. Non é o que facemos agora, prevendo ese mobiliario que vai aos 70.000 euros, e que unha vez que o teñamos adquirido, permitirá-nos poñer a biblioteca en uso, non? E, ademais, no marco dese plan complementario, tamén incluímos un proxecto para avanzar na rede de abastecemento e saneamento na parroquia de Leiro, en concreto nos núcleos de Meiquís e Oro, un proxecto importante que alcanza, ou que supera, mellor dito, os 200.000 euros,